Bo día, compañeiras e compañeiros. O Día Internacional da Clase Obreira non é unha data ritual, non é apenas unha conmemoración simbólica. É unha oportunidade para afirmar con orgullo a nosa determinación para avanzar cara a unha nova sociedade. Unha sociedade xusta, igualitaria, radicalmente democrática e libre de toda forma de exploración, que en esta terra e en este tempo só pode tomar forma dunha Galiza independiente socialista. Sobre esta premisa, hoxe somos novamente moitos millares de traballadoras e de traballadores en Galicia e o mundo enteiro que saímos á rúa para defender os nosos dereitos e para plantar cara a quen pretende seguir a roubarnos. Este 1º de maio celebrámolo nun contexto especialmente complexo. A pandemia do coronavirus acabou por desatar non só unha crisis sanitaria, sino unha profunda e grave crisis social e económica. Unha crise que chega cando a Galiza e a comarca de Vigo e toda a súa área aínda non logramos superar a situación de emerxencia laboral e productiva que arrastramos dende a anterior crisis do 2008. E a nosa comarca está nun punto límite, nun punto crítico. Hoxe son máis de 45.000 as persoas sen emprego aquí na nosa comarca. E a estas temos que engadirlle os varios milleiros de persoas máis que están en situación de ERTE e subidas da máis absoluta incerteza sobre o seu futuro laboral. O peche de empresas, o peche de establecimentos foi unha constante no último ano. E non só foi por causas efectos, por os efectos directos da crise derivada da pandemia, senón en grande medida pola falla de políticas públicas para facerlles fronte. As medidas adoptadas tanto polo goberno español do PSOE e de Unidas Podemos teñense demostrado erradas e insuficientes, as que temos que engadirlle a total inacción da Xunta de Galiza do Partido Popular. A caída industrial avanza inexorable, desertizando a nosa base productiva e debuxando un horizonte nada esperanzador. Só aquí, na nosa cidade, en Vigo, hai hoxe 5.400 empregos industriais menos dos que había no ano 2009, no inicio da anterior crise. Actividades estratégicas, como son a automoción, enfrontan grandes retos e dificultades. E non se trata só de retos derivados da chamada transición enerxética e do seu impacto no modelo productivo. Falamos da amenaza real da deslocalización que xa provocou nos últimos 8 anos que non se teña aberto ningunha nova empresa do sector do automóvil na comarca de Vigo, pero tamén da crecente precarización do emprego, cun cada vez maior peso dos contratos eventuales a tempo parcial, cunha brutal intensificación dos ritmos e cargas de traballo, aumentando o nivel de explotación laboral. E diante deste cadro, da situación, a Xunta de Galicia non ten feito absolutamente nada, nin impulsar unha tarifa eléctrica que nos permita competir sen máis precariedade, nin a creación dunha mesa galega de automoción, como levamos anos a reclamar para fixar unha estrategia de país que asegure o futuro desa industria. Pero se hai un exemplo rotundo e dramático do retroceso industrial, ese é o sector naval. Un sector estratégico, fundamental, imprescindible para a nosa comarca, que chegou a representar a 10.000 postos de traballo. E non exageramos nada cando alertamos de que corremos o risco de que o sector naval de Vigo, tal como coñecíamos e como coñecemos, acabe desaparecendo. Estamos a presenciar en vivo e en directo o naufraxio do sector naval, unha nova reconversión encuberta. Temos a Vulcano nunca deixou sin saída por culpa da brutal campaña antinaval emprendida polo Partido Popular
desde a autoridade portuaria que fai de punta de lanza e que leva maniobrando para que este esteleiro centenario se converta nunha prolongación de terminal de contenedores. Pero estamos a verlo tamén na gravísima situación que atravesa Barreras. Falamos do principal esteleiro privado do Estado español e o verdadeiro bastión da construcción da reparación naval na nosa comarca. Oxe, despois dos sucesivos fiascos de Pemex e da operación de Ritz-Carlton, temos as gradas de barreiras paralizadas, baleiras. O personal das empresas auxiliares hai moitas semanas que xa marcharon de esteleiro. A empresa vén de prescindir dos traballadores eventuais e os poucos que quedan, pouco máis de 100 traballadores que quedan na empresa, non teñen carga de traballo á vista. O buque Brima foise para Santander, pero non vai entrar en dique para ser pintado hasta como mínimo o mes de xuño. E agora sabemos que non hai, ni moito menos, ninguna garantía de que retorne a Vigo para ser rematado. E o que máis grave, máis salado, o buque Brima, é que non hai ningún pedido máis en cartera, ningún. Compañeiras e compañeiros, non podemos permitir o luxo de que o naval desapareza. E por iso que dende a CIGA queremos insistir en que o futuro de Barreras, o futuro de Vulcano e, por extensión, o futuro do conxunto do sector naval non pode proseguir a meter máis diñeiro público no peto dos accionistas privados. A experiencia histórica nos di que a solución pasa por sair deste permanente día da marmota e ese non é a solución. Urxe unha intervención pública directa diante da incapacidade do capital privado para poñer en marcha as enormes potencialidades do sector naval e para blindar o futuro desta actividade estratégica exixe dotar a Ría de Vigo dun esteleiro público no que toda chega de diñeiro público este condicionada a participación directa da administración pública na toma de decisións. Temos que romper esta espiral de fiascos, esta espiral de mentiras, de promesas incumplidas, de crisis cada poucos meses para evitar o risco de que o naval desaparezca. E con iso suporía un golpe para o conxunto da industria e temos que tomar o control, tomar a dirección desde o público. A situación xa non é que se agrave, é crítica, é dramática. Nos estamos a xogar literalmente a vida dun sector industrial clave para o futuro da área de Vigo. E por eso CIGA, como primeira forza sindical na nosa comarca, vamos a dar un paso adiante e anunciamos aquí, precisamente hoxe, que imos impulsar unha grande movilización comarcal para o próximo día 19 de maio. O 19 de maio temos que esta comarca berre con forza de millares e millares de voces en favor do futuro industrial. Temos que exixir con contundencia na rúa do noso dereito irrenunciable a poder vivir dun traballo digno na nosa propia terra. E temos que exixir oportunidades para que a nosa mocidade non siga a ser expulsada á emigración forzosa. Non podemos asistir como meros espectadores ao enterro do naval. Non podemos permitirnos o luxo de ver o final de esteleiros tan importantes como Vulcano e Barreras. É o momento de dar un paso a fronte, de exixir responsabilidades, de exixir aos gobernos galego e español solucións real que aseguren a continuidade da actividade do emprego neste sector. A situación é moito máis crítica da que foi hai 10 anos co TAC LIS. E temos que salir a pelexar con uñas e dientes polo sector naval e pola reactivación industrial. Compañeiras e compañeiros, este 1º de maio non remata nada. Hoxe collemos impulso para levar adiante unha resposta firme diante da situación crítica da nosa comarca e en defensa dos dereitos da clase traballadora fronte a quen quere convertir esta crise nun novo saqueo contra o pobo. A CIGA
queremos hacer deste 1º de maio o punto de partida dunha nova campaña de mobilizacións e de accións a nivel sindical e social, dende a premisa clara de que, sabendo que nunca nos regalaron nada, temos todo, absolutamente todo, por gañar, e coa certeza de que a loita é o único camiño. Compañeros e compañeiras, viva a loita obreira, viva a CIGA, viva Galiza Ceibe Socialista.